Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes, día 13 do mes de xaneiro de 2026. Na radio, na televisión de Cerceda, e se nos queren seguir por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Falaremoslle hoxe de cine. Este sábado hai cine, unha comedia para maiores de 12 anos. Falaremos de que o domingo, este domingo que ven, hai teatro infantil para toda a familia, e falamos do programa de promoción da saúde que comeza xa a funcionar este próximo xoves. Tamén lles falaremos de que o Concello de Cerceda impulsa a rehabilitación da antigua Escola Unitaria de Meirama para convertila en local social como moitas outras escolas unitarias que hai no Concello. Falaremos da recollida de lixo voluminoso, que será a finais de mes, e tamén do Punto Limpo, do programa Vos Días Cole, que poden seguir utilizando todos aqueles que queiran, e da Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda. Tamén de ITV de Turismos. A próxima semana se poden pasar aquí en Cerceda, e en canto ao tempo, as previsións para a xornada de mañán é de que teremos melloría, aínda que seguirá habendo posibilidade de precipitacións. Como decíamos, este próximo sábado, día 17, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, se vai a proxectar a película Máis Cuñados. Esta comedia é a segunda parte de unha secuela de esta aventura dos cuñados que arranca ca aparición, esta segunda parte, en canto a sinopsis, ca aparición de un cadáver xusto no medio da ponte internacional de Tui. Este feito ven de ocurrir fai uns días, segundo a película, pero tamén chega o Carnaval e a familia Ribeiro se prepara para disfrutar das festas favoritas que como é para todo bo orensán. Esta é a sinopsis breve da película Máis Cuñados, que se vai a proxectar no Concello de Cerceda, no Auditorio Municipal, este próximo sábado, 17 de xaneiro, unha comedia galega ás 8 da tarde, gratis para todos, especialmente a partir para maiores de 12 anos. E o día seguinte, este domingo que ven, hai teatro infantil. Este próximo domingo temos un espectáculo infantil ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda. En este caso, a compañía de León, Cultura Activa, Sociedade Cooperativa, en este caso é Félix Rodríguez, esta Cultura Activa e Félix Rodríguez coproducen e presentan o espectáculo Máis Sabor. En este caso é unha compañía galega, mellor dito, Cultura Activa, Sociedade Cooperativa Galega e Félix Rodríguez coproducen e presentan o espectáculo Máis Sabor, unha proposta cómica para público infantil e familiar de creación propia e dirixida por Abelino González en torno ao mundo da gastronomía e alimentación saudable. Máis Sabor mestura música en directo, maxia, humor, moito ritmo e participación do público. Tras o éxito de Sabor, a primeira parte, agora estrean, en este caso por parte de Félix Rodríguez e Fran Rey, se converten de novo en dous recoñecidos chefs que nos ofrecen unha comida moi musical para toda a familia. O food truck de Máis Sabor chega a Cerceda a cargo de xantar de grandes dimensións do que xorden infinidade de xogos cómicos, xogos máxicos e unha chea de elementos e trebellos cos que cociñar música. Un menú de degustación con propostas dos 5 continentes que deixará a todo o público con moi bo sabor de boca e ganas de repetir. Este domingo, día 18 ás 12 do mediodía, espectáculo musical familiar no Auditorio Municipal de Cerceda e tamén gratuito. Este próximo xoves e durante os xoves de varios meses comeza o programa de promoción da saúde que leva a cabo o Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia. Organizan o programa de promoción da saúde donde abranguen a actividade física, alimentación saudable, hixiene do sono ou o benestar emocional. Se vai a prolongar deste mes de xaneiro ata o mes de xuño en actividades teórico-prácticas que serán os xoves.
van a ser no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, e o programa comenzará coa primeira parte, a alimentación saudable, en sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable, o prato de Howard, o planificador de comidas ou etiquetado nutricional. Comenzarán xa este xoves día 15, este próximo xoves día 15 e o xoves 29 de xaneiro ás 11 da mañán no viveiro de empresas de Cerceda terá lugar estas xornadas teórico-prácticas sobre alimentación saudable. Tamén haberá obradoiros prácticos de almorzos saudables, serán os xoves quincenalmente durante os meses de abril e de maio, e tamén talleres de cociña. O segundo tema será o benestar emocional. Haberá charlas informativas e sesións prácticas pensadas para cuidar a mente e as emocións. O programa está pensado para compartir, aprender e sentirse mellor. Isto será a partir do xoves 22 de xaneiro e logo o xoves do 5 de febreiro, o xoves 12 de marzo, todos os xoves, ás 11 da mañán, no viveiro de empresas de Cerceda. Por último está a actividade física con sesións informativas sobre conceptos básicos de actividade física e recomendacións. O xoves 26 de marzo, ás 11 da mañán, no viveiro de empresas comeza. Incluye camiña e conecta paseos polo contorno do Concello. Esos serán os xoves durante os meses de abril e de maio ás 11 da mañá. Si queren ter máis información ou inscribirse, poden chamar ao teléfono 881 98 15 53, 881 98 15 53, ou si queren directamente cos servicios sociais do Concello, na terceira planta, presencialmente, na Casa do Concello, ou por teléfono tamén, no 981 68 60 68. Máis temas, o Concello de Cerceda impulsa a rehabilitación da antigua Escola Unitaria de Meirama para convertila en local social, algo que de feito xa está sendo, porque nela se levan adiante algunhas actividades, pero que pretende agora o Concello é rehabilitala definitivamente e convertila no local social que se merece. O Concello de Cerceda vende a anunciar o inicio do proceso para rehabilitar esta escola, a antigua escola de Meirama, un edificio histórico que deixou de ter uso educativo co obxectivo de volvelo á vida comunitaria e garantir a súa conservación. O goberno local aposta por transformalo nun local social funcional, sostible e adaptado ás necesidades da veciñanza. O proxecto concíbese como unha actuación integral que incorpora a mellora da envolvente térmica, a renovación dos sistemas de climatización e a modernización da iluminación. O investimento total ascende a 90.000 euros, unha aposta do Concello pola rehabilitación de infraestructuras municipais, pola mellora da eficiencia enerxética, está marcado ademais no plan de rehabilitación de espacios públicos parroquiais que se está levando a cabo dende o anterior mandato. As obras previstas incluyen a renovación completa da cuberta con tella nova, a instalación dun sistema de illamento térmico exterior, a colocación dunha bomba de calor aire-aire e a sustitución da iluminación existente por tecnoloxía LED e a incorporación dun sistema de monitorización que permitirá o control eficiente do consumo eléctrico, e con estas actuacións o edificio alcanzará os estándaros actuais de confort e de sustentabilidade. Máis temas, lembrámoslles que o Concello de Cerceda tamén presta un servicio de recollida de lixo voluminoso porta a porta, aquel lixo que non se pode depositar nos colectores da rúa e que hai que levar o punto limpo, pero se vostede non pode levar o punto limpo, pode utilizar este servicio de recollida de lixo voluminoso que polas súas características ou polo seu tamaño non pode ir nos colectores habituais. O Concello presta este servicio os últimos venres de cada mes. O último venres deste mes é o día 30, o venres 30 de xaneiro será a recollida de residuos voluminosos porta a porta. Estos deben de depositarse o día anterior antes das 7 da mañán, está totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria, é o 981 69 30 72, 981 69 30 72 ou o 616 167 131. E lembramos ademais que o Concello de Cerceda dispón de un punto limpo para que todo aquel que queira levar eses residuos poda facelo de xeito gratuito tamén
en este caso un punto limpo que está no Acevedo, na parte sur do polígono industrial de Cerceda, no Acevedo. O horario é os martes e os xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados pola mañán tamén de 9 a 2. Falámoslles agora do servicio Bos Días Cole, un servicio de conciliación que o Concello de Cerceda pon a disposición da veciñanza, tanto no Colexio de Cerceda como no da Silva. O horario no Colexio do Cruce é de 7:30 da mañán a 9:30 e no Colexio da Silva das 7:30 a 8:45, horarios ambos os dous, cando comeza a actividade lectiva. Se trata de un servicio para que pais, nais e titores podan levar os nenos antes do comenzo das clases para que estén atendidos por monitores, facendo actividades e incluso tamén, se queren, poden almorzar. Se queren ter máis información ou solicitalo, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello na terceira planta da Casa Consistorial ou poden chamar por teléfono polas mañáns o 981 68 60 68. En canto á oficina de rexistro clave, o Concello de Cerceda emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións públicas de xeito telemático. Para obter a identificación clave poden facelo en Cerceda, na Casa do Concello, sin ter que achegarse a outros lugares. Aquí, ou na Casa do Concello en Cerceda, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil. Aí chegarálle a mensaxe SMS de benvida ao sistema e quedará registrado xa e terá a súa identificación clave, sistema que permite, insistimos, relacionarse coas administracións públicas para realizar calquera trámite de xeito digital. Recordámosles tamén que a semana que ven, luns, martes e mércores, se pode pasar a ITV de Turismos en Cerceda. Unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control estará nos aparcamentos superiores do Parque Acuático en Cerceda para facer ese trámite. O luns 19 de xaneiro, martes 20 de xaneiro e mércores 21 de xaneiro. Son os 3 días nos que estarán. O luns está prácticamente esgotado, quedarán plazas martes ou para mércores. Poden solicitar cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou, se queren, a través da súa página web www.sicitv.com. Xa rematamos co tempo. Para mañá mércores Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións. Con eso, teremos ceus mañán moi anubrados pola mañán, con chubascos, que irán desaparecendo co avance do día, abríndose claros polo oeste. A cota de neve estará nos 1.200 metros, as temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de noroeste pola mañán, moderados no litoral, virando a suroeste progresivamente con refachos de fortes na costa. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eiris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.